Ola, moi boas a todos, benvidos de novo hasta Cale, benvidos a un novo vídeo. Que tal estades? Hoxe estamos xa no 13º resumo fin de semanal e vamos facer, obviamente, e vamos a falar pois das formacións que vimos a pasada fin de semana. A outra máis, dos días 29, 30 de xuño nas festas de Miño e tamén de San Pedro de Anca, e despois nas festas de San Sadurniño os días 2 e 3 de xuño. Vídeo que chega un pouco tarde por circunstancias personales. Hoxe estaredes vendo este vídeo martes, non vos preocupar, porque o xoves, pasado mañá, teredes o vídeo do que vai ser o resumo, o 14º resumo, e abranguirá pois as formacións que vimos esta fin de semana na que estamos agora mesmo, cando estou grabando, porque isto é sábado, pois do venres, sábado, domingo e luns. Bueno, os días que vayamos de festa, pois as orquestas que vayamos a ver estes días, vamos facer o resumo o próximo xoves. Así que, sin máis tempo, arrancamos. Vai ser un resumo do que vou falar das orquestas, pero non vai ser unha gran pincelada, porque senón perdo demasiado tempo, os vídeos me quedan de 40 minutos, a xente se me aburre e se me vai do canal. E pois non chego o mínimo para poder empezar a cobrar, que iso é máis triste. Ala, empezamos. Bueno, vamos a empezar polo día 28, desplazábamos a Miño. Ali estaba a orquestra Los Satélites da Coruña. A orquesta da que eu creo que falei todo o que tiña que falar, un orquestón tremendo a nivel musical, a nivel vocal, espectaculares, a mí personalmente me encantan. Nada, simplemente decir que estrenaron un tema novo no segundo pase, estrenaron un novo popurrí de temas que estaredes escoitando aquí por baixo, e estaredes vendo, mellor, de temas de cumbias parecidas ás de Noche de Brujas e todos estes grupos chilenos, argentinos, todos... Bueno, non é deses grupos, é doutros. Lle chaman La Otra e Te echo de menos, creo que se chaman os temas que non se escoitan na verbena. E bueno, que estrenaron os Satélites esta pasada, bueno, estrenaron, eu viños por primeira vez o pasado xoves nas festas de Miño, vale, moi guapos eses temas, como sempre sonando a Dios. Tamén estrenaron El Anillo pa Cuando e algún tema máis modernito, creo que estrenaron Tú me obligaste, a ver, espera, lo tengo aquí apuntadito. Estrenaron Cásate conmigo, déjate llevar, si no vuelves, bueno, si no vuelves xa tiñan Tú me obligaste, bueno, estrenaron algún tema novo e un popurrí novo de Mago de Oz, donde Martín, o novo trompeta que fixaron este ano 2018 para os Satélites, toca a gaita, vale? Nese popurrí de Mago de Oz toca a gaita. Non sei se o subirei porque ao principio non lle entrou o micro e non sei se o subirei, pero bueno, ese popurrí lo voy a subir a lo largo da temporada fijo. Como sempre, magníficos os Satélites, non teño nada máis que decir. Por último, mandalles un saludo moi grande a toda a orquestra en xeral, a todos e cada un dos componentes, tanto os que están encima do escenario como tamén os que están debaixo, detrás, no camión dormindo de todos os sitios. Saludos moi grandes para eles, e en especial a Arancha e a Carlos Bardal. O día siguiente desplazábamos ata San Pedro de Anca, en Neda, no concello de Neda. Anca, parroquia moi bonita, de verdad moi bonita, ten moitos recuchos por aí escondidos, moi recomendable ir, sobre todo a Capela dos Remedios. Para encontrala, cuidado, pero precioso sitio, Fomos ali a ver o día 29, o venres, a Grupo Pasión, do cal xa falei. 3 voces, 2 masculinas, unha femenina, un músico teclista que pon aí as secuencias e todo. Un grupo que a mí personalmente me gusta moito, fai moita festa, ten moi bo rollo, moito humor, sobre todo, como dixen en vídeos anteriores, Javi un pouco que leva a batuta nese grupo. Un repertorio variado, variable, unha primeira parte de baile máis clásico, sobre todo, fa moito clásico a cumbia, a merengue, moito baile, incluso botan rumbas, que bueno, por mí las podían eliminar, pero bueno, hai que botar de todo para... E despois, si é verdade que no segundo pase teñen un repertorio moi moderno, moi actual, que chega moi ben á xuventude, e de feito o Grupo Pasión arrasou en Anca, como arrasan prácticamente todas as festas onde vai, un grupo que queda super ben, sobre todo porque, como digo, fai moita festa, ten moi bo rollo, non? E por outra parte vimos a Orquestra Acordes, unha orquestra que tiña moitas ganas de ver, outra das formacións que forman parte desa gran familia, desa moi boa familia de Musicalia. Unha orquesta que, como digo, tiña moitas ganas de ver, unha orquesta que a nivel musical cumplen bastante ben. Si é verdade que en determinados momentos nos merengues os metais, pois faltalles aí un poquito máis de potencia, pero bueno, nada grave, a verdade é que a orquesta sona moi ben. E na parte vocal que tamén me sorprendeu para ben, temos aí a Ramón, temos aí a Pablo, temos aí a Óscar e temos aí a Leti Varela, que conforman unha dianteira moi compastada, moi curiosa e de bastante nivel para a formación. O repertorio, bueno, eu teño que dicir que cheguei tarde porque pensaba que empezaba Pasión a verbena, empezaba Acordes, entonces me pillou aí un poquito a desmano. Vin aproximadamente un 40-50% do primeiro pase e o que vin foi o final. Que botaron ao final? Pois bueno, alteraron un pouquiño temas de actualidade, algúns do ano pasado, como por exemplo Traicionera, moitos deles deste ano, como por exemplo El Baño e demais, todos feitos a cumbia ou a merengue. Ojo porque teñen incluso certa sonoridade propia e despois pois botan algún tema máis clásico.
como digo, aparte que eu vin do primeiro pase nesa festa en concreto, que botan, por exemplo, Trinidad abaixo no público Ramón, e, por exemplo, Letir Varela, que canta de maneira bastante chula, ou unha mexicana por aí. Así que un primeiro pase, pois, máis ou menos variado. Rematan este primeiro pase precisamente con Besos en Guerra, e despois fan un segundo pase, pois, típico da orquesta, cañero, música de actualidade, botan el Sin Pijama, botan el No te voy a negar, e todos estes temas que normalmente están de moda, bastante cañeros para la juventud. Si é verdade que hubo aí un traspés no cal me pillou un poquito aí como de... porque teñen esa primeira parte de actualidade onde botan esa actualidade toda, no? Además non arranxa moito, van a caña, ou seja, non é que non vamos a hacerlo aí a cumbia pa aquel, non, van a caña e de repente botan unha cerveza e digo yo, hostia, vaya traspiés. Pero non, ben, despois botan el Follow the Leader e xa empezan a parte de pop rock e que está bastante chula. Unha orquesta que cumple moi ben, unha orquesta que me sorprendeu para ben, e unha orquesta que festeira e que queda moi ben, eu creo que en calquer sitio, porque, como digo, ten un repertorio que pode chegar a todo tipo de público. Así que, bo traballo por parte de Acordes, que, sendo unha orquesta humilde, funciona moi ben, de verdade que sí. O día seguinte volvíamos a San Pedro de Anca, e ali estaba o grupo Anta, un grupo parecido a Pasión, vale, con tres voces, unha masculina, perdón, e dúas femeninas. Aí, por exemplo, encontramos a Dayami, que estuvo, creo que fai anos en Montes, estuvo en Montes, na Orquesta Montes, e estuvo algúns anos tamén en Panamá, hasta fai 4 anos ou así. Un grupo que ten boas voces, un grupo que contacta moi ben co público, un grupo que ten un repertorio moi de baile. Quizáis é un pouco un repertorio máis estándar no primeiro pase que Pasión, por exemplo, que Pasión é máis tirando pa clásicos arranxados, bueno, estes non, estes botan pois cumbias de avillos e tal e cual, máis estándar, por decirlo de unha maneira, pero chegan moi ben ao público, fan bailar moi ben ao público, e a verdade é que quedan moi ben en todas as festas onde van. E despois sí é verdade que vin un cambio importante no segundo pase, porque o ano pasado no segundo pase estaban como un pouco estancados e tal, e este ano modernizaron moito o seu segundo pase e meten tamén bastante caña. Está bastante guapo o grupo, e xunto con Pasión e demais, para mí son dos que máis chegan ao público e dos que millor sensación me deixan cando están actuando, non? Neste tipo de festas, non? Grandes, pequenas ou medianas, da igual, funcionan en calquera delas. Así que, moi ben, por certo, Anta sona moi ben. Quero decir, porque hai veces que este tipo de grupos, o gran talón de Aquiles que teñen este tipo de grupos, é o tema do equipo de son. Anta ten un equipo de son moi bon, sona moi ben e moi potente. Creo que o cambiaron este ano, a mí me dá que o cambiaron porque sona con máis potencia. O cal, para, oye, se queredes encontrar un grupo para compartir festa nunha festa moi grande, pois que saibades que Anta vos pode valer perfectamente para ese tipo de situacións. Así que Anta bastante ben tamén. E por outro lado vimos a Orquesta Los Españoles, unha orquesta de que fixen unha crítica fai un par de meses en Burgás, e nesta festa en Anca suscribo gran parte do que dixen daquela. En primeiro lugar, na parte musical, na parte vocal, como dixen no seu momento moi ben, ten unha dianteira de 4 que a verdade é que me gusta moitísimo. Robert, Alex, Sara e Lucía fan unha combinación que a mí personalmente me parece moi boa. Na parte musical, a orquesta, como dixen no seu momento, sona con aplomo, con potencia, con profundidade, sobre todo na música de baile lo calcan, pero ademais, desta vez en San Pedro de Anca, a orquesta sona con moito máis empaque, moito máis compenetrada e, obviamente, moito máis rodada. Na parte musical, na parte vocal, de notable. Pero o tema do repertorio para min é de sobresaínte, ¿no? Pasa un pouco como Costa Dorada o ano pasado. Estaba moi ben todo, pero o repertorio escollido era moi bo. Os españoles ten un repertorio que me encanta. En primeiro lugar, porque ten un repertorio moi amplo. De feito, eu cheguei ali e dixen, bueno, hoxe non me fai fallar a batería suplementaria, aínda que sempre a levo, porque hoxe que va en Burgás lle gravei 12 vídeos, non creo que 17 vídeos le casqué a españoles. E todos son novos. Sí, creo que todo que lle gravei é novo, non lle repetí nada. O sea, imaginadevos o repertorio que estrenaron este ano, imaginadevos o repertorio que leva españoles este ano, ojito. Segundo, porque teñen un repertorio moi logrado. Teñen dos popurris de cumbias magníficos. O primeiro, no que falei no vídeo anterior, que lo deixarei por aquí, que me parece maravilloso, que lle chaman o Mosaico Gozón, tremendo, pero que a principio do primeiro pase botan outro popurri de cumbias que este. Una linda chamaca moviendo suaves sus caderitas, que é tamén magnífico, me encanta. Son temas que outras orquestas non montan, que outras orquestas non levan, que non se encontran en outras formacións na verbena.
E isto se suma a merengues que levan eles, que non se escoitan noutras formacións, a temas por aí sueltos que tampouco levan outras formacións. O terceiro punto, teñen música de actualidade? Sí, teñen bastante música de actualidade, pero todo cun sello personal dos españoles. E aí están os tres pilares fundamentales do repertorio de españoles. Un repertorio moi amplo, moi variado e moi variable. Un repertorio con temas que só levan eles ou que non se escoita normalmente na verbena. E particularidade nos arranxos a hora de facer temas de actualidade. Fixeron un primeiro paso un pouquiño máis moderno en Anca, vale? Máis moderniño que en Burgás, xa aí sobre os 40-50 minutos do primeiro paso xa botaron aí un reggaetón aí a tope de power. Pero bueno, en xeral mantuveron bastante ben a parte de baile. Me encantou o que fixeron tanto en Burgás como en Anca, ¿no? Rematan con Camina, vale? No primeiro pase, bueno, que se les va a hacer, e ademais con bengalas. E despois no segundo pase, que moita xente me pode decir: ui, es que nós non tenemos os españoles porque os españoles son para viejos, non nos vai valer. Eu vos digo unha cousa, en serio, a día de hoxe, españoles leva un segundo pase cañerísimo. Cañerísimo, fixeron moitísima música de actualidade, a reggaetón, algunha arranxada a baile, pero bastante a reggaetón. Leva unha parte de pop rock bastante potente. E a día de hoxe, digo polo de verdad, o segundo pase de españoles está máis ou menos a altura en canto a música de actualidade, en canto a caña pura e dura pa xuventude. Aí, non está moi lonxe do que pode chegar a ofrecer unha París de Noia ou unha orquesta dese corte. Si fai falla, claro, se non fai falla non fan. Pero se hai xuventude e é unha festa de xuventude e tal, son capaces de facer máis ou menos o que fai a París de Noia. Ou seja que, incluso vos digo de verdad, esta orquesta españoles pasalle un pouco como a Trébol, Satélites tamén, pero quizáis non é tan cañera como a españoles. Porque todo leva máis a cumbia, merengue e tal. Esta orquesta paselle por encima, pois por exemplo, por poñer exemplo, xa non vou a Marbella, vale? En canto a estilo cañero, a Jerusalén, a orquestas que teñen nomes potentes. O sea que a mí esto de es que los españoles... No, chavales, no, esta orquesta mete caña, vamos, como cualquier otra o más. E isto é o que tiña que decir de españoles. Magnífica na parte musical, magnífica na parte vocal, pero que o repertorio me parece soberbio, super ben escollido, moi ben estructurado e moi adaptado e adaptable ás diferentes festas ás que van. Teño ganas de verlos outra vez para ver como siguen, como se adaptan, como se van adaptando ás diferentes festas ás que van. Verdade que ás veces acertan máis, outras veces acertan menos, pero eu penso que en Anca quedaron moi ben. Tamén teño que dicir unha cousa, no se me olvida. En primer lugar, enviarlle saludos a todos los componentes da Orquesta de los Españoles, en especial a Robert, a Alex y a Álvaro. Y segundo, darlle as grazas enormes a Orquesta de los Españoles por obsequiarnos co seu disco do seu 30 aniversario. Sí, 30 anos que cumple a Orquesta de los Españoles. Parece que este ano estamos de aniversario prácticamente todas as orquestas. Acordes tamén cumple 30 anos, 70 anos das Trébol, 30 anos de Españoles. Un disco que, bueno, este ano levo 3 discos. O dos Satélites, que me parecía buenísimo, o da Trébol, que me parece moi bon, e o dos Españoles, que non lle ten moito que envidiar a ningún dos outros 2 discos. Por qué? Pois porque destacan o que eu dixen no seu momento cando presentei o disco do Trébol e cando presentei o disco dos Satélites. É un disco que sí, bueno, ten algún temilla de actualidade. É normal, todos os discos de todos os anos de todas as orquestas teñen algún tema de actualidade, pero non basan o seu disco en temas de actualidade. Basan o seu disco en temas que solo levan eles neste disco. No corte 5, La joya de la corona, El mosaico gozón. Madre mía, qué mosaico, madre mía, qué popurri, cómo me lo gozo. E que ben grabado está, que ben grabado está. De verdade, é un discazo impresionante, como digo sempre, porque non basan o disco en facer todo tema de actualidade. Meten lo necesario, meten o que hai que meter, pero a base deste disco é a personalidade. Por certo, tamén quero lle dar a noraboa á Comisión de Festas de San Pedro de Anca por facer un cartel tan ben feito, porque ademais creo que as formacións que foron este ano a San Pedro de Anca, a verdade que a mí personalmente me convenceron completamente, tanto Acordes, Pasión, Pañón e Santa, moi ben. Espero que po ano que ven sexa un cartel igual ou millor. E ademais, nesta línea así un pouco diferente, un pouco distinto que normalmente estamos vendo en esta zona de Ferrol, que parece que estamos empantanados. O ano pasado parece que estábamos empantanados con 2, 3 orquestas, e este ano parece que estamos empantanados tamén outras 2 ou 3 orquestas de outra oficina, pero ao fin e ao cabo he hecho o mismo conto. Así que nada, un saludo moi grande á Comisión de Festas de San Pedro de Anca, en especial a Miguel, e ánimo para seguir adiante para o ano que ven. Finalizado o fin de semana, o lunes e o martes
fomos de festa tamén. Estamos xa en xullo, isto é lo máis normal del mundo. E esta vez tocou ir a ver 4 formacións ás festas da Santa Isabel en San Sadurniño. Ali o primeiro día, o día 2, o luns, vimos a Orquestra Xacobeo e a Orquestra Ritmo Joven. No caso da Orquestra Xacobeo, é a orquestra que a nivel de repertorio non nos pode chegar a sorprender, porque é un repertorio moi estándar, moi xenérico, non é que destaque unha barbaridade en nada demasía, teñen un primeiro pase moi estándar de baile, temas de billos, cumbias de toda a vida, merecumbés, popurrí de México, popurrí de pasodobles. É verdade que teñen algún tema tamén aí tocado con violín, que toca unha das cantantes que se chama Xisela, que está bastante ben. Pero non é un primeiro pase que digas tú non destaca. Iso sí, é moi efectivo, a xente se ponga a bailar sen lugar a dúbidas, Eso sí que eu quero decir. E depois teñen un segundo pase, pois, de actualidade, vale? Si é verdade que na última vez que os vin, que foi en marzo, polas festas de Lanzós, en Vilalba, e renovaron moitísimo ese segundo pase, meteron moitísimo tema de actualidade, pero como digo, son dous pases, pois, moi estándares, moi xenéricos, pero eso sí, quero decir, moi efectivos. Así que, en canto a nivel de repertorio non sorprende, pero a nivel musical sí sorprende, porque a orquesta sona moi ben. A orquesta a nivel musical está moi ben, defende moi ben o seu papel. E de feito, nese rango de formacións, vale? Xa todos sabemos a que rango nos referimos, orquestas así humildiñas, pequenas, pero que funcionan moi ben, que fan moitas vermos e demais. Quizáis é das que mellor sonan, porque a nivel musical, como digo, moi ben. Sobre todo, quero resaltar moito os 3 metais, porque na parte dos metais, a verdade que a orquesta sona casi como algunha orquesta de máis renome aí, moi ben. Na parte vocal cumplen bastante ben, teñen 3 vocalistas, 2 masculinos e unha feminina. Ben, tampouco es que sea aí, pero ben, e ademais teñen bo contacto co público, simpatía, sobre todo dos rapaces, pois quedan bastante ben. Así que unha orquesta que a nivel de repertorio non é que nos sorprenda unha barbaridade, pero a nivel musical sí, e sobre todo unha orquesta que funciona moi ben, é moi efectiva de cara ao público e sobre todo para facer bailar e demais. Daí que exixe unha orquesta que triunfe moito, sobre todo no tema de vermos. Na outra banda, a Orquestra Ritmo Joven, vale, unha orquesta que xa critiquei cando a fun ver a Aranga, fai 2 meses. É unha orquesta que me sorprendeu daquela, porque dixo, mi madre, tal, xa sabedes que lle marcharon 2 cantantes iniciada xa a tempada, e agora tamén tuveron 2 cambios, así, fai moi pouco, porque, bueno, houve aí, bueno, lo que fuera, non nos interesa. Teñen un saxo novo e un trombón novo. Isto fai nada, fai pouquiño. Ou seja, máis catástrofes, máis cataclismos, máis problemas en Ritmo Joven non puido haber. E eu digo de verdade, pero Dios mío, pero esta xente, mira que ten ganas de botar isto para diante, porque, por digo de verdade, agora nos meteremos un poquinho máis no análisis. Hai orquestas, non vou dicir nomes, non voy a decir nombres, moito máis estables, que este ano non tuveron ningún tipo de problema, que tuveron unha plantilla cerrada desde o principio de tempada e bien, que funcionan peor que Ritmo Joven, pero vamos, como de aquí a Lima. E eu vos lo digo de verdad, a mí Ritmo Joven me sigue convencendo, me sigue gustando, e me sorprende que a pesar de que cada vez teñen cambios e tal, el problema, a orquesta tira para diante, sigue funcionando, e unha orquesta que sigue quedando moi ben. De feito, creo que en San Sadurniño quedou moi ben, Así que, miña noraboa, tanto a dirección como tamén, sobre todo, os componentes da formación que se ve que están, bueno, queren tentar tirar para diante coa orquesta e co proxecto como seña. Miña noraboa a todos eles, de verdade. Bueno, a nivel musical, tuveron eses 2 cambios. Si é verdade que se nota, nin para ben nin para mal, é un pouco diferente o son que ten a orquestra. Si é verdade que a formación, eu creo, e sigo valorando, que para min a base da súa sonoridade, desde o meu punto de vista, é a sección de ritmo. A orquesta queda moi ben a nivel musical. Na parte vocal, eu sinceramente, esta dianteira vexo que funciona moi ben. De verdade, funciona moi ben. A Xanela vexo a mellor que, por exemplo, en Aranga. A Lucía vexo moi ben. A Ender vexo bastante ben. A Rubén, como sempre, bueno, estades vendo como animou desde o primeiro momento a xente para que fora para adiante. O sea, é un crack, animan de festa, é un verdadeiro showman. E Samu, que desde fai un par de meses, a última vez que o vin, mellorou un 1000%. Que ten que seguir, sí, pero hai que ter en conta que leva, canto, 3, 4 meses de vocalista, que sempre, bueno, sí é verdade que cantaba algo na favorita, pero non é o mismo cantar uns 2 temas ao final do segundo pase que ser vocalista principal dunha formación, e ademais cantando temas que non estaban montados para él. Pero vamos, mellorou un 1000%, pero un 1000%, non só a nivel vocal, sino tamén a nivel de poñerse encima do escenario, das súas coreografías, ou sea, unha melloría tremenda. Entonces, na parte vocal e na parte musical, a orquesta
é que sigue funcionando ben. É que sigue funcionando. Incluso eu digo, joder, a mí me gustaría ver o que sería Ritmo Joven sin que houbera todos estes líos. Pero a día de hoxe, con todos os líos que houbo, é que parece que non houbo nada. Parece que todo foi rodado. En canto ao repertorio, pois xa o dixe no seu momento, en Aranga. Fixeron un primeiro pase bastante bon, unha primeira parte un poquinho máis de baile clásico, con Cucas, México, un paso doble que canta aí Trinidad Lucía. Teñen algún merengue bastante chulo. O primeiro que teñen este teñeno de presentación, está bastante chulo. E despois teñen este que tamén mola un huevo. Bueno, merengues diferentes. Despois os arranxos de actualidade tamén teñen certa sonoridade propia. É dicir, a mí personalmente o tema do repertorio me gusta. Hai unha cousa que non me convence, por exemplo, montaron un popurrí dos temas do Combo Dominicano, Esta Noche, Polvorón, etc, que a mí non me convence. Pero exceptuando esas 4 cousiñas que teñen aí no primeiro pase, o resto do repertorio a mí personalmente me convence. Pois sí, me convence casi ao 100%, que queredes que vos diga. No segundo pase, pois unha orquesta cañera, tema de actualidade, algúns arranxados, algúns que non están arranxados. Me parece unha orquesta pois que funciona moi ben, que todo está contextualizado no que teñen que facer, no momento no que teñen que facer. Pois no segundo pase, pois fixeron un pouco de todo. Fixeron pois música de actualidade, obviamente. Creo que non teñen nada do ano pasado, creo que todo deste ano. Algúns a ritmo de reggaetón, electro latino. Teñen tamén algún tema de música de actualidade arranxado a baile, a cumbia, a merengue. Despois teñen unha parte de pop rock, moi ben. E que a mí me gustaron moito, crearon moi bo rollo. Tamén San Sadurniño, se non fixádevos, a xuventude, para que despois digan que toda a xuventude que vai ás festas fai botellón. E mirade pa aquí, mirade que bo rollo. Chamaba tanto a atención que nin o puiden evitar gravar. Me molou un huevo isto, de verdade, que a xuventude, que se demostre que non toda a xuventude é igual, sí señor. Así que, como dixen antes, miña noraboa á dirección da formación, o encargado en especial, e a todos e cada un dos componentes da orquesta por querer seguir tirando adiante deste proxecto, desta formación. De verdad, miña noraboa e unha admiración tremenda pola miña parte. Tamén quero enviar saludos moi grandes a Samu Gago e ao seu pai. Foi un verdadeiro placer tervos conocido en persona, porque nunca faláramos en persona. Un grandísimo placer. E tamén a Rubén Quintela, que me saludou, estuvemos ali uns minutiños falando. E que, bueno, eu teño bastante admiración persoal como artista a Rubén. Así que un saludo grande para él e obviamente para todos os componentes da formación, claro. O día 3, o martes, o día seguinte, voltamos a San Sadurniño e ali podemos ver a Grupo Samba. Grupo Samba que, bueno, creo que xa falei todo del, moi ben. A mí personalmente este ano me gustaron. Fixeron un repertorio máis parecido de Esmelle, un segundo pase moi renovado, moi actual, pero con certos toques diferentes. Teñen aí un par de temas de que están moi guapos versionados así como a merengue, moi chulos. Me gustou moito. Si é verdade que no primeiro pase hai algunha cousa aí, por exemplo de Carlos Vives. Yo lo repito por terceira vez, no, me da igual que non me chista, pero bueno. A mí personalmente é un grupo que cumple moi ben, e a min este ano me gusta un pouquichiño máis que ano pasado, porque están un poquinho máis renovados, porque si é verdade que siguen mantendo a súa esencia, e porque, non sei, a min a dianteira este ano está como máis compenetrada igual, non sei, está como xa, bueno, xa son 2 anos, bueno, Rai acabou de chegar este ano, pero moi ben, me gusta bastante o Grupo Samba este ano. Tamén me preguntaron, oye, que te parece la iluminación de Samba? A ver, na parte frontal me parece boa, os cantantes se lleve ben, pero na parte de atrás, onde está o teclista e o batería, e aí si é verdade que lle fai falla aí par de LEDs máis ou robots ou o que queirades meterlle, aí sí que fai falla un poquinho máis de iluminación, porque a pantalla é tan grande e ten tanta definición que crea moita contraluz. Incluso en persona ás veces costa velo, depende en que colores teña e depende como esteña a pantalla e tal. Nada, eso, opinión personal mía. Despois tocou ver a Jerusalén, unha orquesta da que falei xa fai casi 4 meses, prácticamente. É unha orquesta que, volvo a dicir o mismo, a nivel musical ten musicazos, é unha orquesta que sona moi ben, ten moita potencia, moita profundidade, sona con aplomo, con rotundidade, ou seja, que neste aspecto cero problemas. Ten tamén certa sonoridade propia, arranxos propios, sobre todo na parte de baile. Teño unha dianteira tamén espectacular, con Puma, con David, con Joan, unha dupla feminina que a mí me parece de moito nivel, con Alba e con Vivian. O sea que na parte técnica, na parte de voz e de música, é unha orquesta
moi boa. No tema de repertorio, eu este ano Jerusalén esperaba que deran un salto, non de calidade, porque calidade teñen, pero un salto de facer unha orquesta máis diferenciada, por decirlo de alguma maneira, non? Porque fixeron un primeiro pase que sí, teñen un popurrí de cumbias que está moi guapo, teñen un popurrí de base que tamén está bastante ben, teñen unhas rancheras que canta Puma baixo, por exemplo, de Mi Funeral, que está moi guapa, pero realmente non ten algo que se che quede grabado a lume na cabeza cando che din o nome de Jerusalén, cando che preguntan por Jerusalén. É un repertorio que está moi ben, que é moi efectivo. De feito, en San Sadurniño a veteranía lo bailou todo, prácticamente hasta que remataron o seu segundo pase, pois estuveron aí ao pé do cañón con Jerusalén, porque fixeron un primeiro pase de baile puramente, pero non hai nada no que digas, ostras, pois Jerusalén, no, aí sí, bueno, o tema de Puma, por exemplo, rematan o primeiro pase con temas da terra, que, bueno, están bastante ben, ten ese popurrí de cumbias, pero non é algo polo cal se che queda aí marcado na cabeza, ¿no? Para toda a tempada. Creo que Jerusalén está nunha zona moi de confort para eles, moi de... bueno, veña, facemos isto, nos funciona ben, pois non nos salimos de aí, non nos arriscamos a buscar algo máis. Un repertorio que funciona moi ben e ya. Está ben? Sí. Funciona ben? Sí. É eficiente? Sí. Pero eu esperaba algo máis. Eu esperaba, por exemplo, pois un merengue explosivo de Alba, como facía, por exemplo, Sintonía de Vigo en Harmonía Show. Creo que a Vivian poderían explotar un pouco máis. Vivian ten unha voz moi cálida, moi dulce, e creo que, por exemplo, para facer algunha balada ou algo así podría estar moi guapo, e aí xa poderían diferenciarse un pouco máis. Segundo pase, bueno, pois fan o que prácticamente todas as orquestas fan, música de actualidade, El anillo pa cuando, Voy a ser peor, No te voy a negar, bla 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 bla, basicamente o que están facendo prácticamente todas as orquestas, e pois unha parte final de pop rock, Clavado en un bar, Maná, etc, etc, etc. Me chamou a atención de que no segundo pase aparece bastante pouco Puma. Cousa aparte, o tema da montaxe. Eu non sei a quen se lle ocorreu facer tal montaxe, pero, do meu punto de vista, é unha montaxe que de xeito ten pouco. Xa non por as pantallas, os cubos. Os cubos, a que veñen os cubos? Non teñen sentido ningún. Non teñen coherencia con nada do resto da montaxe. Iso sí, melloraron un pouco o tema da iluminación, puxaron ali como uns focos, ou como carallo chamedes, dende abaixo do suelo para que se vexa ben a parte da dianteira. Ahora os metales xa non suben arriba, porque me parece que se deron conta de que a situación dos metales ali arriba, encima dos cubos, pois non era nada boa, entonces baixaronos para baixo. Ahora máis ou menos todo se ve ben, pero o teclista e o batería deben de ser fantasmas, porque, sí, se te fijas e pos ollos de prismático, sí, termínalos por ver, pero se estás vendo o espectáculo en xeral, nos ves, é como se non houbera teclista nin houbera batería, non sei. Yo lo siento polos montadores, sinto por quen ideou a montaxe de Jerusalén 2018, pero eu, dende o meu punto de vista, non me gusta nada, e ademais vexolle bastante pouco xeito. E isto foi todo o que tiña que falar deste resumo, deste 13º resumo fin de semanal. Espero que vos gustara o vídeo. Se vos gustou, xa sabedes, dejar un me gusta. Se non vos gustou, pois nada, non deixedes nada que queda feo. Compartide, comentade e opinade, e nos vemos en el próximo vídeo, que supoño que será pasado mañá o xoves, cando xa faiga o 14º resumo fin de semana, desta fin de semana do 6 ou do 7, non sei a que tantas festas irei. Así que nada, moitas grazas e ata o próximo vídeo. Adeus.